Non, Shizuka, non me vin queixar. E ti, a ver se paras de chorar. Parece mentira que sexa fillo meu. Forza absoluta! Pero que é esa forza? De onde a sacou? Non me farto de miralo, que maravilla. Dime, levaches algún golpe forte na cabeza cando eras no? Non é imposible que aquela lectura sexa exacta. Non podes ser tan forte. Pensa, serías un príncipe e terías á túa disposición mundos magníficos por todo o universo. Abaixo, corte, abaixo, Es Kung Fu. Pero que fas ti aquí? Ti non deberías estar practicando con Panda. Que? Coñecendo a Panda, el ve algo nesa pequena criatura extraña que non é visible pros teus ollos, babuino. Facelo. Algún de vos percibiu algo raro últimamente? Algún extraño nas nosas inmediacións ou alguén espiando? Vaiche, soy malo, acábasme de dar as grazas. Pon fin a isto para que poidamos acabar o que viñemos facer. <laughs> O planeta Ankoku, o mundo das tebras. Non pretendo ofenderte, Porunga, pero seguro que resucitaches a todos os seres humanos que matou o máxico Bu. Couga un pouco, filla, o que conta non é perder ou gañar, senón como se loita. Ai, que gozada, que musculiños fortes me tes. Pero que ben o imos pasar ti e máis eu xuntos. E non hai ningún chisco de verdade nesa historia dos pés e dos lunares perdidos, Maia. Poida que aínda esteas un pouco dormido, pero eu son o teu querido irmán Flap. Non me fagas rir, ándame, anda, saca de aí. Oh, ojalá me hubiera aprendido el poema de memoria. <laughs> Hola, Craig, fíjate en esto. Yo te cubro el frente y posiblemente un lado. Yo puedo llevaros a un campamento de verdad, uno donde no hay nada de esto tan infantil, ni cabañas, ni tampoco agua potable. Bleh. Tengo una misión para usted. Mad ha descubierto la ubicación de la ciudad perdida de los diamantes. Si has clavado esa pregunta de geología, también puedes llegar hasta arriba. Cuidado, Black Arachnia. Nunca se sabe a quién puedes encontrar. Vía Cons, cancelad el ataque. Non, porque as cancións infantís son o único que entenden os da emisora. Que fai vostede na miña tenda? Xa sabía eu que de Doraemon non ia de ser unha gran carga pra min. Vaia rapaces, que tarde chegades. Por aí a quen compre matar, fareino por 50 millóns, prezo de saldo.